O Festival Pórtico do Paraíso chega á súa 14ª edición e faino achegándose ao corazón da Ribeira Sacra. Non se trata dun certame de música antiga, é unha proposta na que se programa desde música medieval ata composicións de autores vivos. Nos gusta ese eclecticismo, mostrarlo también en los programas y a veces le damos un poquito más allá, le damos una vuelta de tuerca y buscamos eclecticismo ya de otra manera, ¿no? Como este año, por ejemplo, llevamos el grupo de música medieval, especialistas en música medieval, a la iglesia más moderna que utilizamos, como es Santiago de las Caldas, y llevamos el instrumento más moderno, como es el acordeón, al lugar más antiguo, ¿no? El monasterio más antiguo, que é San Pedro de Rocas. O festival ofrece 4 concertos nunha escolma de mosteiros da Ribeira Sacra, Santo Estevo, Santa María e San Pedro de Rocas, a que se suma para o recital inaugural a Igrexa Ourensá de Santiago das Caldas e a proxección dun documental que terá lugar no Teatro Principal. E este ano no que, estamos recuperando as actividades culturais, aínda con unhas restriccións, aínda con unha forma de facelo diferente, pero sí que hai que recoñecerlles recoñecemento que fago extensivo a todos os creadores, os organizadores de eventos culturais que ao longo de toda Galicia están a facer, a organizar manifestacións culturais, porque a cultura que, como sabemos, nos acompañou durante o tempo que estivemos confinados, pois é algo que entre todos temos que seguir mantendo vivo, porque o que somos ben definido pola cultura. Esta nova cita volve unir música e patrimonio. A música coa entidade que enche este programa, e xa van varios anos nos que colaboramos na realización deste evento, pois é, sin dúbida, a excusa perfecta para do 4 ao 13 de xuño achegarse a estes escenarios, ter tamén ese componente audiovisual con esa presentación documental sobre Nebra que se verá tamén no Teatro Principal, e ser partícipes do éxito dun Xacobeo, que xa falamos 21-22, que sin dúbida vai a marcar un antes e un despois na Galicia deste século no que andamos. Nesa Galicia ten un protagonismo Ourense, e nese Ourense, xunto con Lugo, ten un protagonismo esta Ribeira Sacra.